Boa tarde a todas e a todos. Grazas por asistir. Quero comezar agradecéndolle a Libraría Cartabón, a González máis a Maribel, a cesión deste espazo tan fermoso, rodeada de libros e rodeadas de cultura. Para unha filla e unha neta de Labregas, como a min, é unha honra participar na presentación desta monografía sobre as loitas agrarias. Coido que se fai xustiza ao pobo galego cando falamos de afouteza e de valentía coas que as sociedades agrarias se enfrontaron ás injustizas e ás necesidades do momento. A carestía de alimentos, a imposición de arbitrios, prácticas caciquís, abusos institucionais, execución de embargos, saqueo do patrimonio parroquial, asombra a represión institucional reaccionaria e en todos os casos abordados, en todas as parroquias analizadas, a represión implicou mesmo a aniquilación física, ben inmediatamente ou ben máis tarde, en 1936. Dignificamos a memoria de que nos precedeu unha loita cando pronunciamos os seus nomes, cando lembramos os sucesos. Homes, e especialmente mulleres, a rebelánese contra a injustiza, fartas de aturar en abusos. Foron sucesos de moitísima entidade, que foron borrados da nosa conciencia popular e que para a historiografía española ficaron completamente anulados ao tratarse de feitos de moita relevancia para Galiza, que demostran a capacidade reivindicativa que se ven negando de sempre, baixa consigna de que as galegas e os galegos somos, de por sí, resignadas. E volvo a reivindicar o papel das mulleres, as eternas esquecidas, indicando que foron fundamentais, organizando e liderando con afouteza as accións de denuncia e de revolta contra as injustizas, sufrindo tamén posteriormente a represión, pagando mesmo coa súa vida. Temos hoxe con nós a Xosé Manuel Suárez Estévez, a miña dereita de todo. Ele é natural de Par de Rubias, do concello de Salceda de Caselas, e como activista, bo activista galego, é un home polifacético. Ele é licenciado en Historia, é investigador local, gosta máis de investigador local fronte a historiador, e ademais secretario do Instituto de Estudos Agrarios Mártires de Sobredo, secretario da Asociación Cultural Xunco de Par de Rubias, da Asociación Veciñal e Agrícola Cultural da mesma parroquia, e asimesmo foi concelleiro polo BNG en Salceda de Caselas. E a continuación tamén falará Francisco Rodríguez Sánchez, ele é natural de Serantes, de Ferrol, e tamén, como bo activista galego, é un home multidisciplinar e polifacético, militante no nacionalismo dende que tiña 19 anos, e loitou contra o franquismo dende a perspectiva nacionalista, e é por iso que sofriu desterro, foi multado en varias ocasións, e mesmo chegou a padecer o cárcere pola súa militancia, por defender os dereitos de Galiza e os dereitos dos traballadores de Galiza. Licenciado e doutor en Filoloxía Románica, é catedrático de Literatura Española en Instituto, exerceu a docencia en Ourense, en Cangas, en Carballo, na Estrada, en Ferrol. Foi, como sabedes, deputado polo BNG no Parlamento de Galiza entre 1993 e 1996, e ademais foi deputado no Congreso Español dende ese ano, dende 96 até 2008. Exerceu de secretario xeral da UPG até xuño do 2012, foi membro do Consello Nacional do BNG e da súa executiva, e é autor dunha ampla obra de investigación e ensaio en temas sociolingüísticos, literarios, culturais e políticos, sempre dende unha perspectiva nacionalista. Inaugurou unha liña de análise sociolingüística coa publicación en 1976 do título Conflito Lingüístico e Ideoloxía na Galiza. É especialista en figuras de grande relevancia como Rosalía de Castro, sendo ademais autor do evocador título Estranxeira na súa patria, tese de doutoramento sobre a obra de Rosalía, e tamén de outras figuras como Curros Enríquez e Blanco Amor. E continúa para o noso gusto, para o noso prazer e fortuna, continúa a escribir e a investigar a nosa realidade nacional, como demostra a participación no volume que hoxe presentamos. E sen máis, pois paso a palabra a Xosé Manuel. Ben, boas tardes a todas e a todos. Gracias, Elisa, pola presentación. Agradecer á Asociación Cultural Castro pois o convite para participar neste acto divulgativo que nos trae hoxe aquí. E dicir tamén, como Elisa, que eu tamén son labrego. Elsa. Ai, Elsa, sí. Me confundido. Trae a chuleta. No, sin gafas non vexo nada. Elsa, perdona. Sí, empezamos ben.
Dicir tamén como Elsa, pois que tamén son labrego, tamén asocio a condición de labrego, pois tamén fillo de emigrantes, é neto de emigrante, non? É neto de emigrante, por a parte materna, dunha avoa que tuvo que emigrar a Buenos Aires no ano 20 tantos para poder facer diñeiro para redimir o foro. Por lo tanto, tamén das mulleres que solteiras naquela, que con 14 anos tiñan un barco aquí en Vigo e pasaban ao outro lado, naquela baixo a custodia dunha persoa que iba na cartilla do autorización da viaxe, que era a que acompañaba hasta chegar a Laca, entregala á familia que había naquele momento. Por lo tanto, aí está tamén parte da historia dos que hoxe pois temos outro mundo e vivimos noutras circunstancias que moitas veces son desconocidas daquele momento histórico que viviron os que nos antecederon, non? Que foi unha sociedade, un momento social moi duro, moi no que pois as persoas vivían en chozas, a maioría social vivía en casas terreñas, telladas de colmo, e a minoría pois vivía, o que se podía decir, en vivendas pacegas ou casas retorais, o sea, a igrexa, a fidalguía, a nobleza, eran os que tiñan pois os pazos e os edificios das retorais e as iglesias que foran pois levantados cas contribucións e coa recaudacións que se facían sobre a población maioritariamente labrega do país, non? Falamos pois, no entorno 1900, 1880, 1902 millóns de persoas que habitaban este país e que estaban sometidos no 90% ás terras ao pago de foros. Os foros sumábanse os diezmos, as primicias, e iso creaba un abano social pois de que uns poucos, a conta unha minoría, a conta de un pouquiño que lle quitaban a moitos, tiñan os recursos para facer os pazos que xa admiramos, evidentemente, ou as grandes casas retorais, ou as grandes igrexas, e bueno, bueno, pois iso é un transcurso social que termina, pois, posso dicir que na nosa época, hai poucos anos, podemos falar de 60, 50 anos, e que de aí para atrás, pois o que había era un control da sociedade baixo ese dominio no que a fidalguía, a nobleza e a igrexa eran os que detentaban un poder brutal, non? Sobre o control da social da xente, non? A igrexa baixo o seu control da mentalidades era un arma máis do poder político e social que estaba en mans pois, de nobles e despois de xa, cando empezou a evolucionar este mundo da burguesía, non? Pasamos dunha época social na que o señorío estaba implantado en todo o país, os veciños estaban adscritos a territorios, a cotos señoriais, esos señoríos eran, digamos, concesións que viñan da Edad Media e que estaban baixo o dominio dun conde, dun duque, dun marqués que tiña a titularidade do señorío, nos que tiña o dereito de cobrar rentas e administrar xustiza. Esa administración de xustiza, esas rentas que cobraban, asociábanse a tamén ao control das terras nas que implantaban o foro. Todo iso tiña toda unha escala, non? Desde a alta nobleza a máis pequena nobleza que estaba, digamos, no entorno das parroquias, a fidalguía, tiñan os seus maiordomos, os seus recaudadores, os seus intermediarios que se encargaban de manter esa estrutura que estuvo aí vixente hasta que, podemos decir, no 1800, 1808 para adiante, coa guerra contra o francés, empezan a abrirse novos camiños de estruturar esa sociedade que estaba xa anclada no pasado, que empezaba, que xa non estaba producindo os frutos, xa había unhas novas clases económicas, unha burguesía que empezaba a ter un poder de control xa económico, que realmente era un mundo novo que se viña e que estaba en contradición con todo iso. Iso eclosiona aquí no noso, en Galiza, pois na guerra contra o francés, en Cádiz, un texto constitucional que é o primeiro que elimina o mundo dos señoríos, establece unha nova estrutura que vai acallar no ano coa lei de Burgos, liberais do
do 1835 a nova estrutura territorial do Estado, que é a que temos hoxe, pouco modificada polo mundo das autonomías, pero aí aparecen as provincias, os partidos judiciais e os municipios, non? Entón, se eliminan os señoríos dese sistema que falábamos hai un momento e aparece unha administración nova. Unha administración que vai a exercer un control político da sociedade con novas formas de xación e de novos impostos que van a aparecer nese momento. Os concellos van a ser xa a base sobre a que vai haber as recaudacións novas que se van implantando, non? Se xan impostos sobre os consumos, se xan os impostos municipais que se van creando desde ese momento. Aparece aí un mundo, entón, na que o mundo señorial desaparece, pero aparece outro mundo que é o mundo do caciquismo, un mundo caciquil controlado desde o aspecto municipal, no que o cacique e toda digamos, a administración municipal que se vai conformando nese momento vai creando toda unha estrutura que vai a estar chuchando ou traballando en imposicións sobre a masa social, a maioría social primordial do país, que é a labrega, e vai a manterse polo outro lado o foro, o mundo dos foros, que sigue manténdose de alguna maneira na máis da fidalguía e na máis dos que, como xa entrou nun mercado e un dereito que se pode vender, pois de burguesías, burgueses que poden adquirir os dereitos de cobro de foros e siguen, pois, a sociedade galega, pois vai se vendo que se mantenen rémoras desde séculos pasados nas que se cobra un imposto que ven de atrás, de séculos de atrás, e aparecen outros novos asociados a unha nova administración que se implanta, que é a nova administración liberal que se implanta co mundo de disposición territorial de municipio, partido judicial e provincia, que non a entenden tampouco, porque é unha administración nova que rompe a estrutura de organización territorial do país. No, a sociedade non entende esa nova estrutura, polo tanto, non entende esos novos impostos que vai a ser máis gravoso, quizá, que os que viñan pagando a un señor que pode ser o obispo de Tui, que podría ser o conde ou o marqués de Bendaña, como teña aquí en Salceda, aquí ao lado, algún territorio no que cobraba aínda o foro o marqués de Bendaña, que está ao lado de Santiago de Compostela. ¿No? Entón, toda esa estrutura social foi funcionando hasta que empezou unha sociedade que está aí, unha sociedade no 90% analfabeta, nunha maioría social sin educación, que, como decía Elsa, non la poñían pois, como unha sociedade atrasada, inculta, pero que, no fondo, é unha maioría social que ten recursos e sabiduría tradicional pois, para producir cultura, a cultura que ainda hoxe temos con nós, para producir medicina no ámbito da medicina tradicional, para producir oficios como arte dos canteiros, todo eso, pois o producía esa mesma sociedade tan atrasada que estaba aí, era capaz de ter recursos e tal. E tamén era unha sociedade que tiña capacidade, ou por desgracia, ou non ter aquí os recursos necesarios para ter un medio de vida decente, onde ter pois, unhas casas onde poder, decir, dignas onde habitar, e tal, tiña que ir fora a buscar os medios. Entón, aí, nese abano social, aparece ese factor importante que entendo que foi o que hai que ter en conta neste mundo que nos asocia, sobre todo, a organización da sociedade a partir do retorno da inmigración. Non? Inmigración a América. Inmigración a América, como decía antes, foi un mundo no que as persoas embarcábanas aquí en Vigo, os caciques e as xentes de embarque dos municipios engañábanos de moitas maneiras, incluso ás veces vendendo, había hasta mafias que vendían o billete para o embarque de tal barco que viña en tránsito desde Hamburgo, paraba en Vigo, seguía a Lisboa, cruzaba o río, tocaba non sei onde chegaba Montevideo e a Buenos Aires, pois vendían billetes que non, realmente non había ese tránsito e quedaban, chegaban aquí a Vigo que estaban aí esperando o barco e o barco non existía porque non había, porque era un fraude que existía nese momento, hasta iso, iban polas aldeas con iso. Outros vendían o billete realmente pero quedaban
coa hipoteca sobre as terrenas, porque lle adiantaban o diñeiro para o billete, e quedaba o cacique de turno coa hipoteca sobre os terrenos para garantizar o retorno do diñeiro do billete ou quedarlle cos terrenos se non volvían máis o paisano, non? Bueno, pois todo ese mundo estaba aí e foi personas que se aventuraban, chegaban a América, encontraban un mundo distinto, un mundo novo, encontraban unha cidade, encontraban medios donde poder acceder á educación, estudiaban de noite, adquirían coñecementos, formábanse, e de aí surgiu un factor ou un mundo de que neste aspecto divulgativo é importante ter en conta, moitas veces queda nos traballos de investigación, pero non se divulga tanto como é todo o mundo de mutualismo ou asociacións que se van creando para recibir os que van chegando ali e que chegan cegos, porque salen dunha aldea falando un idioma que non é o que van a encontrar ali, e chegan sin saber a donde acudir. Entonces aparecen os centros de protección, os centros galegos que hoxe existen en Buenos Aires ou existiron en Montevideo, en Habana, todo ese mundo de centros. E aquí na nosa zona hai dous ou tres que é interesante, porque temos, por exemplo, un centro moi activo que foi o Comité Auxiliar de Ponte Areas, que reunía un pouco toda a poboación do entorno de Ponte Areas que chegaba a Buenos Aires, en Buenos Aires estamos falando, e aí, pois, era unha asociación creada coas súas asambleas anuais, coas súas directivas, e iban tomando determinacións de apoio tanto aos que chegaban ali, porque tiña unha institución que chamaban o Hogar, e tiña un ámbito máis comarcal, e aí trataban de acoller os que iban daqui, pertenecían ao mellor a unha asociación aquí e iban encamiñados a ese fogar para que os lle axudaran a encontrar un empleo ali, un emprego, que eran dos empregos, xa sabemos, dos máis do que había naquele momento, por aí o máis arrastrado que podía haber, non? Ou o mesmo en Salceda, moitos naceron como centros locais, despois agrupáronse nos grandes centros, non? En Salceda existía o Centro Protector do Distrito Agrario de Salceda. Todos estes centros tiñan unha función aí de acoller aos que iban, pero tamén despois de mandar remesas para aquí e de dar instruccións aos que viñan para aquí, aos que retornaban, ou de apoiar a creación de escolas aquí, axudar a comprar maquinaria agrícola en conxunto, asociarse, promover a asociación aquí. O Comité Auxiliar de Ponte Areas ten por aí unha no ano 1912 dice: invitar a todos os que regresen do estranxeiro a formar sociedades ou sindicatos nos seus respectivas parroquias con reglamentos o máis amplios posibles, e cando isto non sexa posible reforzar os existentes nas parroquias inmediatas, elevar a cabo conferencias de instrucción societaria. Isto viña dará para cá. O Centro Protector de Salceda financiou un periódico local, O Despertar, que se chamaba no ano 13 en Salceda. Pois todo este mundo era contraste realmente, porque son personas que saliron daqui prácticamente, pois eso, analfabetas, e ali se formaban, se asociaban, organizaban e mandaban indicacións e instruccións para que aquí se empezara a traballar. Se houbera maestros, financiaban escolas, porque o Comité Auxiliar de Ponte Areas financiou pois cantidad de edificios e financiou e pagou os maestros para as escolas de Ponte Areas. En Cristiñade mesmo mandan as instruccións desde lá dicindo que se reúnan e decidan en que sitio queren construir local social, si en tal barrio, en tal barrio, en tal barrio, que mediante votación se toma aquí unha edad. Pois todo ese mundo está aí, non? Que é un pouco o que empezou a permitir artellar realmente a unha sociedade que, si tiña medios e tiña recursos, era capaz de desenvolverse como a calquera outra aquí, non? Que pasa que aquí a oligarquía, que tanto política e social como fidalga e rémoras que viñan de atrás, a Iglesia e todo demais, tiña a súa estrutura montada e non permitía que a maioría social se desenvolvese hacia outros camiños que llevan a atentar contra o seu poder ou contra os seus recursos. Entonces
trataban de cortar todo eso, ¿no? De ahí que fue importantísimo ese movimiento organizativo a nivel social, ¿no? Una data puede ser importante, pues que se crea en 1906, bueno, se promulga la Ley de Sindicatos Agrícolas, ¿no? En 1887 se aprobara la primera ley de asociaciones. Hubiera un gobierno liberal, ese gobierno es turnista, una minoría de edad, Alfonso XIII, estaba de regente a su anay. Entonces, en esa minoría de edad, enturnaban sus partidos hasta que el sistema pasó. Sacando lecciones de allí para hoy, pues su sistema llegó a tal punto de corrupción que hasta que se desbandalló, pero entre tanto iban funcionando conservadores y liberales progresistas y tal. Entonces, nunha de estas que collen os progresistas o poder, sacan en 1887 a Lei de Asociacións, en 1906 a Lei de Sindicatos Agrarios. En todo isto permite que a sociedade se vaya artellando. Empezan a aparecer as primeiras asociacións, na zona de Pontevedra, en Salcedo, por aí salen, son as primeiras e máis antiguas desa época, e iso tamén vai dando recursos a que as persoas se vayan asociando e vayan podendo facer frente a todas esas imposicións e a todas esas tiranías que viñan de atrás como as que se iban implantando, ¿no? No volumen que estamos presentando, pois vense desde aí, hai os traballos que son 7 traballos e vense desde o primeiro en Salcedo a último que se recolle que en Sobredo, non? Como represión de movimentos sociais que eclosionan e que se manifestan por aí. Falaba Elsa do papel da muller en todo isto. Evidentemente, o papel da muller naquel momento era fundamental. Tanto na casa, porque o home marchaba, polo tanto, quen quedaba a cargo das terras e da familia era a muller, se non emigraba ela, pois quedaba ela cos fillos e con todo, e entonces tamén se mobilizaba cando había que mobilizarse. Como a todo, nos aspectos directivos das entidades e tal, sempre iba a aparecer o home. Hai que tener en conta que o voto universal masculino é de 1890 en adiante. Hasta aí todos os procesos electorais que había era voto censitario, era un voto dos que máis tiñan. Desde 1890 para adiante ábrese o voto universal, pero masculino solo. Non pode, antes había que ter un nivel de renta determinado, un poder económico determinado para poder exercer o dereito ao voto. A partir de 1890, pois xa os homes poden exercer o dereito ao voto. A muller hasta a República non pudo exercer o dereito ao voto. Despois viñeron anos no que iso todo acabou, non? Sabémoslo ben, a ditadura terminou con todos esos procesos de avances e aí están. Pero nestes procesos que se abordan no traballo novo monográfico que publica Sermos, son pois son todos procesos nos que a sociedade salta pois porque hai un motivo, polo que sea, por extorsión a nivel de impostos, porque tal. Entonces, como dato, dicir que nos procesos que son o de Salcedo, Oseira, Nebra, Trasanco, Sofán e Sobredo, hai un total de 118 vítimas. 31 son persoas falecidas, 31 persoas falecidas. Desas 31, 13 son mulleres e 18 homes. E hai 87 feridos en todas as sumas que fixen así por recoller un pouquinho o conxunto do que hai, non? Isto é indicativo do papel tamén da presencia da muller na mobilización social e nesa confrontación que leva pois son sucesos de traxedia no fondo, non? Porque nesa loita por implantar novas formas, por reivindicar novas maneiras de organización social, por reivindicar a presencia organizada da sociedade, pois o resultado é a represión brutal, non? Que estamos falando desde 1884 hasta 1922, e falamos pois de 31 mortos e 87 feridos nesa represión contra estes movimentos sociais. Neste mundo pois a sociedade galega, esa maioría social que estaba aí sobre a que se exercía toda esta represión, estaba conceptuada por os que teñan o poder como unha sociedade, pois, non sei, podemos que se mantivo ao longo do tempo neses procesos de evolución de séculos, pero que o sistema mantivo aí,
xa no século XVI, o obispo de Ourense, que exercía un poder señorial civil, aparte do eclesiástico, sobre uns terrenos do arredor, e o de Tui, miráronse envoltos pois nun acordo que tuvo Felipe II con o Papa de Roma, e no que, para compensar todos aqueles esforzos que o rei Felipe II e a toda a súa dinastía estaban levando adiante con exércitos para a defensa da fe católica contra os turcos, contra tal, tal, pois, bueno, ese esforzo tan potente que tiña que facer a corona en aquel momento levou a bancarrota. Entonces, como solucionar o problema de tal? O rei dixe, a Iglesia ten unha serie de terrenos señoreais, somos que xerce o señorío, desagregueos desos obispados e poñamos a min para que eu poña a dispoñer deles. Privatizar a xusticia, privatizar a administración local da época. Agora privatizanse telefónicas, sobre todo por tal que se fixan para naquela, privatizábanse territorios coa xente que había dentro. Esa xurisdición, había 200, 300 veciños, o rei os poñía en subasta e aquí na nosa zona, pois, no obispado de Tui, pasaron a ser unha serie de parroquias que estaban baixo o señorío do obispo, pois ao rei, a vendelos, pois a que nos comprou naquel momento, que despois ainda negociaban segundas ventas con eles, a todo un mundo, non? E niso entraba o paquete, entraba todo, as persoas eran como se foran, eran de dúas patas, pero non eran animais de catro. Se había que pagar a mellor peza que hubiera na casa por transmisión de tal, que era unha vaca ou un boi, unha peza de catro, pois aquí non, aquí as persoas tamén eran parte do conxunto que iba nese territorio, non? Os obispos rebelaronse xa naquela, non? E por que se rebelaban? O de Ourense dicía que si non tiña o poder, digamos, do látigo, do dereito do señorío sobre esa xente, pois que lle sería difícil cobrar as rentas porque era xente moi pouco pagadora. Que máis querían que pase, non tiña nin para comer, pero si tal. E o de Tui manda unha carta ao rei dicindo que se en súa majestade fose servido reducilos a poboacións, sería o maior servicio de Dios que se podría facer, e aínda a súa majestade, para que esta xente bárbara fose política e doméstica e ensinada na doutrina cristián, que vivindo como viven é imposible. O sea, que como vivían moi dispersos, no sur rural e como é, entonces había que reducirlos a poblacións, porque eran bárbaros, non había forma de traballar con eles, nin de telos sometidos. Bueno, pois esa é a imaxe da maioría que tiña esta sociedade organizada dese xeito, non? E dous exemplos, non, de ao final de todo este proceso, pois a Emilia Pardo Bazán, xa no proceso final, como detentadora de Meirás e de todo o estado de Meirás, que se chamaban así aos señoríos, cobraba foros e cobraba, tiña os seus administradores para cobrar as súas rentas, non? E ela, claro, a nobleza, a alta nobleza, non se viña a cobrar as rentas para o San Martiño, a xente. Tiña os seus administradores, o que lle preocupaba era que na conta final do ano lle entraran os medios económicos para poder vivir ben e no seu mundo social, relacionarse en Madrid na corte ou no que fixera falta, non? Pero hai que tener en conta que cando se desfan, ou cando morre Emilia, os herdeiros e tal, cando se desfan desas terras, as compra unha persona de dali da zona de nas que cobraban foros, as compra un que tiña diñeiro para comprar as dali da zona, e o foro aí nesas zonas non se reconvertira en propiedade porque o paisano non pagara, digamos, a redención, sino que o reconvertira nun alquiler de terras, nun arrendamento de código civil. Entonces, o novo propietario pretendeu cobrarlle rentas, aumentarlle as rentas que cobraba a familia de Pardo Bazán anterior, co cual hubo unha revolta que hubo en Meirás antes do 36 e que está aí no libro de Meirás reflexionado. Pois iso é un residuo que viña de atrás. O sea, aquí ainda se mantiña, non? Ou en Compostela, en Touro, no Val do Dubra, houve uns paisanos que tuveron que pagar foros ou rentas de arrendamento de terras de foros reconvertidos no ano 1926. Entón, e nas tuveron que pagar no ano 80, ainda salía na Voz de Galicia noticias sobre iso, sobre esa tal. Bueno, pois estes datos son cousas que se foron evolucionando desa sociedade que detentaba ese poder tan brutal sobre as persoas que non tiñan medios nin tiñan recursos para afrontar, non? A emigración foi unha faceta de divulgación e de organización.
Outro factor foi importante, a prensa local da época, non? A prensa local foi algo que axudou a divulgar todo esa necesidade de asociarse e de traballar en conxunto para evitar ou para poder sobreponerse a toda esa situación. Hai que tener en conta que o único medio de comunicación que había era o escrito, non había os medios, nin había radio ainda, nin había, bueno, televisión, nin por asomo, nin os medios que temos hoxe, non? Entón, a prensa local foi un medio que traballou moito e que funcionou pois en toda Galicia. Había prensa local e algunha de máis de ámbito comarcal, non? Entón, eses medios divulgaban as consignas, os acordos que se tomaban nos congresos agrarios para acabar cos foros, ou divulgaban as campañas que había que levar adiante para poder traballar conxuntamente, vamos, organizadamente, para crear sociedades agrícolas, daban instruccións de como... Pois todo ese mundo iba en cada parroquia callando. E a organización social desa época era potentísima. No Congreso Agrario de Tui había unhas cento e pico sociedades representadas no ano 1922, no mes de xullo 22, e representaban cerca de 50.000 personas asociadas. Todo ese mundo asociativo que existía nese momento estaba aí e funcionando, co apoio tanto que viña de fora, como co esforzo do traballo organizado aquí, non? E confrontaban directamente pois, co cura na parroquia, ou co xurgado, contra os embargos por foros, contra todo este mundo, non? Nesa batalla de organización, podes dicir que todos estes procesos que se contemplan aquí no volumen que se presenta, pois o de Sobredo quizá é o que recolle un pouco xa de unha forma organizada todo ese papel das entidades que traballaban na base social, non? E realmente, por iso Sobredo, naquel momento, cando sucede pois a represión en Sobredo, por o desembargo dese foro, representa, ou foi, tuvo unha repercusión nacional, lo que é nacional no país, e, bueno, despois no resto do Estado e nos centros emigrados en Habana publicáronse volantinas chamando a rebeldía pois, diante dos sucesos de Sobredo. Están aí reproducidos no volumen, non? Esa organización social estaba tan imbricada en cada parroquia con todo ese esforzo social, de traballo social, na que se declaraban laicos, na que traballaban pola República, na que non querían nada de relación con esa estrutura que os estaba dominando, contra o caciquismo. Hai un dato curioso, non? Que se saca de aí no ano 23, no ano 24. No ano 23, o sistema turnista que existía estaba, coa crise social que había, tanto a nivel social como coas guerras de África, con todo o demais, estaba xa nunha fase de descomposición absoluta, e Primo de Rivera decreta a República, non? Decreta a República e nace como unha vocación regeneradora de todo ese mundo corrupto que había na administración local, tal. Primo Rivera, evidentemente, decreta unha república e mantén o que ten que manter, as xerarquías e o control económico e social, garantiza a Iglesia o seu poder na educación, garantiza todo o poder militar, garantiza ademais, pero na base social, no que no local, as asociacións daqui da nosa zona recibeno, pero como o que vai supoñer unha limpieza de todo ese mundo caciquil que había no ámbito local. E, de feito, houve secretarios municipais que tuveron que saltar o de Salvaterra escapou a Portugal. Outros foron detidos, porque empezaron a deter alcaldes e demais por esas corruptelas todas que había na base social, non? E no primeiro aniversario da República, digo, da ditadura, no ano 24 en Ponteareas, se celebra un acto de apoio á ditadura de Primo de Rivera promovido por todas as sociedades agrarias daquel momento, que dices, isto é inconcebible, non? Como se pide, se apoia as contradicións ás veces de como ter esas cosas, non? Que pasa? Que Primo de Rivera, o movimento social non prohibiu na base, non acabou co movimento da organización social, as sociedades agrarias seguiron funcionando e o movimento de traballo
cara a un avance social laico, cara a unha república, cara demais, deu uns frutos nas, porque funcionou tanto no rural como nas grandes cidades, nas grandes vilas, que é onde realmente tiña potencia todo o movimento republicano da época. Que curiosamente podes dicir que algo que estaba aí na base social como organizado levou a que veran unhas eleccións municipais no ano 31 que levan a unha declaración da república, non? Parece unha contradición no fondo, pero o dato está aí. Celébrase a chegada de Primo Rivera como, que despois non, despois cando pasaron os anos, incluso xa foi, macha, foi moi contestado. Pero no primeiro ano celebrouse como un aire novo que viña a regenerar ese mundo de base local que estaba aí como algo... Está publicado, no, neste caso, no TEA. No TEA con acto de afirmación de, con 10.000 personas na Plaza Mayor en Pontarés. O sea, que estamos falando de 1924. E un acto forte de afirmación de benvida a ese movimento de regeneración, ¿no? Que despois, bueno, tal como evolucionou, tiña, aparentemente viña a iso, pero ao final acabou como acabou, ¿no? con un proceso xa na propia república de responsabilidades políticas e un xuicio aos que promoveron a implantación da dictadura de Primo e, bueno, todo este mundo, ¿no? En todo isto, pois, está todo ese mundo de traballo, de recuperación, que o que se, desde a nosa parte, o que me tocou facer a min, pois que a parte de Sobredo, aportar nese plano divulgativo, sin grandes cuestións de investigación científica, non moito máis, porque iso daría xa, pois, para iso, porque se dedica realmente á investigación histórica, eu son máis ben iso, investigador, no, como historiador profesional, eu son máis ben como investigador local, e aporto aí unha serie de datos que leva a que ese movimento social que levou a todo iso callara e chegara, pois, que significara o que é Sobredo naquel momento para o conxunto do país e de Galiza, non? O, a repercusión do suceso subido tuvo tal importancia que no 19º ano inaugurouse un monumento e aí está, recuperado gracias tamén ao movimento social que no ano 86 asociacións de veciños dali, que nos xuntaron a asociacións de veciños do entorno, daqui de Vigo, moitas e tal, nos levaron a que recuperáramos aqueles anacos de pedras que foran dinamitados no 36, e que estuveran 50 anos ali, hasta 86, para poder volver a levantar ese monumento a aquel movimento social e as persoas que quedaron aí. Un modo de exemplo, Chantada na República dedicoulle unha rúa aos mártires de Sobredo, Chantada en Lugo. O sea que ese movimento estaba aí con unha forza que era... Que tal. Ese movimento social, por desgracia, pois sabemos todos o que pasou con él, non? Chegou o 36 e o que non fixo a dictadura de Primo, si a fixo a dictadura dura do 36, non? E non podemos dicir só o nome Franco, sino todo o poder da xerarquía eclesiástica e que batallou contra a República e todo o poder do control militar de todo isto, non? Iso foi un pouco o que se recolle aí en Sobredo, e Sobredo pois intenta manter, e aí estamos tratando de esa memoria histórica que se divulgue, e actos como este pois son importantes nese sentido. Disculpad a mellor a prolongación da conversa, pero ainda dá para moito máis. Bueno, pois moi boa tarde. E tamén eu comezarei por agradecer á Sociedade Cultural O Castro este convite, non? E vamos entrar en fariña pois o máis rápido posible, non? E realmente de todo o que se recolle nesta revista, os sucesos de 1918, que este ano se cumpren os 100, de teren sucedido, foron os máis graves, con moita diferenza, os que tuveron máis impacto social, naquel momento histórico, curiosamente, pois habría que explicar por qué é, sin embargo, que desaparece da memoria colectiva de forma máis grave e radical, pero eso deixámolo para o coloquio. E ademais un caso onde a participación directa das forzas represivas do Estado español, comezando non só pola Garda Civil, sino polo propio exército directamente, a Armada,
a Mariña, o Xército de Infantería e o Xército de Terra tiveron que tomar cartas no asunto para establecer o estado de sitio, tomar a cidade, controlar os trens, o porto, a estación de ferrocarril durante prácticamente máis de 20 días. Bueno, que un suceso de semellante entidade despois desapareza da memoria colectiva quere decir que esta non é unha sociedade moi normal. E, de feito, abolla ahora aos 100 anos de ter sucedido porque un sector do nacionalismo estivemos empeñados en que xa que éramos tan ignorantes respecto de nos mesmos que polo menos pudésemos facer todo o máis posible para que houber outra vez un abollamento destes feitos tan importantes. O ambiente en que se produciron é un ambiente, como xa dixo Xosé Manuel, onde hai unha crise do réxime político da restauración, dun réxime bipartito similar ao que hoxe temos, inda que ora xa 4, que por certo é produto dunha intento de regeneración do réxime, como foi un intento de regeneración a ditadura de Primo de Rivera. É máis, hasta se falaba entón de nova política tamén, no caso da ditadura de Primo de Rivera, e houve moitos incautos que caeron en eso. Claro, ao ano ou aos 5 ou 6 meses algúns xa estaban vendo que eso era unha maneira de seguir facendo o mesmo, con unha retórica regeneracionista que non se compadecía despois, lóxicamente, con o estado das clases populares, non? Ben, no caso do ano 1918 temos unha crise derivada de que hai partidos xa que non queren situarse dentro da orde e da legitimidade e legalidade do propio réxime da restauración. En concreto, os sectores republicanos, os socialistas, un partido reformista e os nacionalistas en xeral, pero en particular os que tiñan máis forza, que eran os cataláns, mesmo os que eran burgueses, con esa terminoloxía que se emprega, non? O caso particular da Lliga e de Cambó, non? E intentaron forzar un proceso constituinte fora do propio Parlamento. Non tivo éxito, non? A Asamblea de Parlamentarios de agosto de 1917. Houve mesmo unha folga general revolucionaria precisamente para forzar tamén que o réxime tivese que modificar aspectos sustanciais do seu comportamento. Non se logrou, pero é certo que cada vez as cousas foron máis insustíveis. E a máis eran insustíveis porque estamos nun momento en que a Grande Guerra de 1914 a 1918, que provocou tamén un enriquecemento de moitos sectores sociais no Estado español, foi un boomerang, en certa maneira, porque, aínda que iso repercutiu na capacidade adquisitiva das clases populares, sobre todo dos traballadores da industria, viron como as súas subas salariais eran prácticamente comidas por unhas subas de prezos espectaculares, non? De tal maneira que todos os artigos de primeira necesidade subiron unha barbaridade. Pois por qué? Porque a política oficial do goberno era deixar exportar grande cantidade de produtos, non solamente, sobre todo do campo, pero tamén moitos vinculados ao sector industrial, pero fundamentalmente alimentarios, ás grandes potencias que estaban en conflito, facer moitos un negocio, unha especulación con eso espectacular, e o goberno que fixo solamente tomar unhas medidas burocráticas en base a que determinado tipo de produtos estiveran tasados os seus prezos. Pero o que se tasaba, e que tiñan que vixilalo, unha estrutura estatal que comenzaba pola unha xunta de subsistencia central e depois unhas provinciais e depois locais en moitos concellos, pois claro, tiñan primeiro xa o defecto do centralismo. Soamente tiña capacidade de decisión plena a central, de tal maneira que un alcalde que presidía unha xunta local non tiña capacidade para baixar os precios perante unha situación inda que fora revolucionaria. Os gobernos civís, que eran os que presidían as provinciais, eran os que tiñan que dar permiso a calquera das locais para calquera tipo de modificación de prezos. Pero que a provincial non podía actuar sin o visto bon de Madrid. Co cal, bueno, aquero se convertiu prácticamente en unha cuestión puramente testimonial que ninguén respetaba. De tal forma que nas clases populares, aquelas que tiñan dificultades para vivir, que eran a maioría, incluso as que traballaban en fábricas e, por suposto, os labregos, captaron
que había uns especuladores moi malos que acumulaban, pero que había unhas autoridades que os protexían. De tal forma que, en o caso de todo Trasancos, de Ferrolterra, as multitudes se sublevaron contra os especuladores, os acaparadores e as autoridades que os protexían. Pero ademais é que chovía sobre mollado, porque esas mismas xentes levaban moitos anos soportando unha política fiscal que era horrível. E era horrível tamén porque non somente porque hubera caciques aquí. Eso, digamos, que era unha secuela máis que apeoraba as cousas. Pero a orixe xa estaba na política que se facía no Congreso dos Diputados. Por qué? Porque un imposto fundamental era o imposto de consumos, unha especie de IVA, que, digamos, valoraba a riqueza provincial de cada provincia e a riqueza de cada concello despois, pero sobre todo de cada provincia. Entón, o diñeiro, o montante global que había que pagar por ese imposto de consumos a nivel provincial se establecía no Congreso dos Diputados, en Madrid. Entón, dicían, a provincia da Coruña tanto, de Pontevedra tanto, de tal. Claro, desgraciadamente, como a historia de Galiza é unha coña, porque estamos moi colonizadiños de Deus, pois non hai un bo estudo feito sobre este o imposto de consumos. O primeiro que habería que facer, e entón se verían moitas evidencias, é ver canto pagaba a Coruña e canto pagaba Cádiz ou Málaga, por exemplo, ou Segovia ou Valladolid. E aí se veía unha diferencia abismal. Diferencia abismal que se sustentaba, ademais, na idea precisamente de que os labregos eran, polo foro, propietarios. Co cal, se facía unha cantificación da riqueza da provincia que era, digamos, discriminatoria. Pero que despois a diputación repartía ese dinheiro entre os concellos. E entón ela xa facía discriminación según a cor político, as simpatías, os descontos, as influencias das persoas, e así sucesivamente. E pois no concello se facía igual. Ao veciño que molestaba, se lle cargaba o imposto para que outro pagase menos. De tal maneira que se chegou a unha situación onde, por exemplo, aos labregos e obreiros de Pollo ou de Pontevedra comprobaron que o ministro o marqués de Riestra ou o ministro González Besada, un non pagaba impostos e outro pagaba menos consumos que un labrego pobre. Claro, isto provocou movilizacións en toda Galicia durante anos e anos e anos, porque o que nós aquí contamos é solamente a punta do iceberg, non é o cotidiá era en todas partes. Cando está acontecendo isto de Ferrol, en Coruña houve unha revolta de mulleres tamén contra a carestía da vida, ou en Lugo, vos dades conta, ou nas vilas máis increíbles encabezadas por mulleres. O que pasa é, claro, onde tuvo unhas consecuencias máis graves e onde tivo ademais un impacto maior de movilización foi no caso de Trasancos. Ben, as influencias ideolóxicas, ademais, eran moi importantes, porque estábamos no momento da Revolución Rusa. E en aquel momento histórico, a xente analfabeta, polo menos nas comarcas como a de Ferrol, tiña unha característica que eran traballadores simbióticos. Eran labregos, pero eran traballadores da industria, sobre todo da constructora. As mulleres traballaban en fábricas de textil, ou en fábricas conserveiras, e ademais traballaban o campo. En eses sectores, a propaganda, a idea de que a Revolución Rusa viña a liberar aos traballadores da opresión, estaba máis introducida do que creemos. E é máis, nos sectores intelectuais medianamente cultos, había unha grande simpatía pola Revolución Rusa, porque significaba acabar coa opresión dos grandes imperios. E para un sector ideolóxico, significaba o criterio de que os povos iban a autodeterminarse. Esta chorrada que din que a autodeterminación era para os países do terceiro mundo é falsa. Eso xa se aplicou en Europa, para que se aplicou nas partes que lles interesou despois do final da Primeira Grande Guerra para destruir o Imperio Ruso, o Imperio Austro-Húngaro e o Imperio Turco. Claro, isto é o que pasou. Bueno, pero no caso de Ferrolterra isto se nota, porque dá casualidade que no conflito está introducida xa a Xirmandade da Fala. E de feito, a pesar da censura, na nosa terra hai dúas cousas brutais. Unha delas é un dibuxo de Castelao, que ocupa unha portada, onde se denuncia, sin citar, como o Estado español, o España,
Dís, España asesina a seu propio pobo. Entón vese o león, tipo o león das cortes, que sabedes que para a mitoloxía española representa el pueblo español, e unha espada espetada na cabeza do león que pon viva España. Bueno, pois xa, e iso fai Castelao, sin citar, pero que uns días despois, na mesma revista, Onesa, non me acorda moi ben, resulta que aparece un recadro de honor para unha das vítimas, que era muller, que morreu a posteriori das feridas no hospital. Esa señora, tal como describen ali a María González, me parece que se chamaba, e se ve que era unha señora que estaba en conexión con xente das Irmandades da Fala. E nós sabemos que en toda aquela comarca hai unha influencia do agrarismo xa desde o comezo do século XX, igual que en toda a zona de Betanzos, que levou a un señor nada sospeitoso como José Antonio Durán, que é un antiprofundo, a dicir que as movilizacións agrarias máis importantes da Europa do Sur, unha delas eran as que aconteceron en Galiza en xeral e en particular en toda a comarca da Coruña, con centro, epicentro en Betanzos, Ferrol, e todo. É dicir que isto é así. Ben, pois, que aconteceu? Que ante esa situación as mulleres dunha fábrica de textil en Xubia, que era outro núcleo tamén industrial, pero un medio ruralizado, con industrias non solamente textil, sino tamén de licores, de construcción de barcas de pequenas dimensións, con unha actividade comercial moi importante, é dicir, de comercio, de acaparadores, unha palabra tamén, as obreiras da fábrica do textil de Francisco Barcón, que depois vai ser un dos dirixentes falanxistas aos seus fillos cando chegue ao ano 1936, que acababan de facer folgas precisamente por defender o dereito da asociación, saíron a protestar porque tiñan fame e querían que se baixasen os produtos de primeira necesidade. Que pasou? Que nos almacenistas que había na zona, que iso é outra cousa que tampouco se di moitas veces sobre a restauración, había pistoleiros, é dicir, tiñan permiso para ter defensa privada. Entón, dispararon a dúas mulleres, as feriron gravemente, tiveron as que levar a Ferrol, eso encendeu ainda moito máis os ánimos, e entón isto acontecía un sábado, que era un momento de digamos, comercial, de moita actividade en Xubia. O luz, o día 11, as mulleres cortaron os accesos todos a Ferrol, empezaron a cortar as estradas, pero xa as mulleres dos barrios de Canido, de San Xoán de Filgueira, de Esteiro, de Serantes, que entón era un concello aparte, para controlar o que entraba e saía. Vos podes preguntar, bueno, por que había que controlar o que entraba e saía? Por dous motivos. Primeiro, para non deixar sair nada que repercutixe ainda máis na carestía dos precios dos produtos de primeira necesidade. Segundo, para os que entraban saber a donde ían e entón ter control de quen posuía, pois dades conta, artigos de primeira necesidade para ir despois a premelos e obrigalos a baixar o precio, ou para asaltar o propio vehículo e coller e repartir todos os produtos de primeira necesidade. De feito, se chegou a cortar todas as vías do tren, se poñían as mulleres nas vías, pero isto como nas películas estas que vedas así máis espectaculares, nas vías, tiñan que pararse as máquinas, subían aos vagóns e hai de quen se mova, pero ademais a unha crónica que sai na Voz de Galicia incluso emprega o galego, o cal quere dicir que como lingua da citación, entón iso ainda estaba generalizada nas mulleres, con nenos, e eran mulleres solamente e nenos mayoritariamente. Pero que acontece? No caso de Ferrol, o día 11, luns, as mulleres, unha comisión foi falar co alcalde para que baixaran os produtos de primeira necesidade a Xunta de Subsistencias Local. Claro, o alcalde, bon ou malo, que era malo, era reaccionario, dixo es que non podía comprometerse a eso sin antes falar co goberno civil. Co cal elas non aceptaron a disputa e foron directamente a un almacén de unha coñecida acaparadora, Elisa Ramos,
na praza de Amboaxe. Asaltaron o almacén, repartiron todo o que ali había, pero perdón, o comercio. Pero cando intentan asaltar o almacén, que estaba un poquinho uns metros máis arriba, na Rúa do Sol, entón xa apareceron as forzas do Repúblico. A policía local e a policía gobernativa, os romanones, a policía do Ministerio da Gobernación. Bueno, e esa é a primeira que dispara directamente a dar a un neno de 12 anos e a un rapaz deste traballador de construtora que debía andar facendo por ali os seus... Non, bueno, fora do traballo, porque era pola tarde xa. Isto foi despois das 3, prácticamente as 6. Entón, disparan directamente na sen dun traballador da construtora que se chamaba Valentín da Pena, de 17 anos, e, bueno, iso xa foi terrible, non? Aí se estableceu un estado de agitación de tal calibre que as autoridades locais se amedrentaron de tal maneira que tuveron que chamar directamente o exército. O exército que fixo foi poñerse en situación de sitio e comenzar a tomar as prazas e as rúas progresivamente. Non declarar o estado de guerra, facelo progresivamente. Ben, ao día seguinte, o 12, realizáronse os enterros, o primeiro do rapaciño, que tamén se alteraron moito porque non deixaban ver o cadáver, fixeron de autopsia ao que, bueno, que morreu, ao que se notaba que tiña máis directamente ao neno ao rapaz da construtora, con movilizacións de 3.000 mulleres, de 3.000 mulleres solas con nenos, berrando temos fame, e os homes xa se ven obrigados a facer o paro da construtora e entón salen tamén en manifestación. Intentan ir á casa do xefe da policía gobernativa, León Álvarez, porque todo o mundo tiña claro que fora el directamente o asesino, e entón xa o exército saliu todo a ocupar toda a cidade. A Guardia Civil conducía, e incluso o exército de terra, o transporte, vamos, controlaba o transporte por estrada, non? Estaban moi preocupados, entre outras cousas, porque non sei, eu pensei que non era tanto, pero si era así, salía bastante peixe de Ferrol, non sei se sería de todas as vilas mariñeiras que había ao redor, para Madrid. E entón aí, sabedes que fixeron, meteron lanchas, mandaron lanchas para Coruña para que pudera sair para lá, non? Bueno, a situación non parou, a pesar de estar tomado todo polo exército. Tiña o exército máis medo as mulleres que os homes, bastante máis, por moitas noticias que agora sería longo de contar. Pero que pasa? Que ao día seguinte había unha feira, a feira do 13, en Sedes, no concello de Narón, e tamén houve protestas porque o alcalde e moitos acaparadores, que eran ademais cargos institucionais do concello, non querían poñer o precio do trigo, en especial, tal como estaba tasado pola xunta local de subsistencia, que máis era o alcalde. Bueno, entón, acantazaron a casa do alcalde, a Guardia Civil que había ali non daba controlado, con todos os feirantes que había polo medio, que eran miles de persoas, e entón, cando apareceu da cabalo, a Guardia Civil da cabalo e máis números de infantería, empezaron a disparar xa sin a discreción, precisamente co pretexto de que se veían gravemente en perigo as súas vidas. E como os estatutos do corpo din claramente que o primeiro deber da Garda Civil é salvaguardar o seu físico en calquera conflito. E despois, dous anos máis tarde desto, sale publicado que debe quedar clara a poboación que levantarlle a mão a un Guarda Civil, así directamente, pode significar a morte. Así de claro. E foi como fixeron, dispararon, de tal maneira que nós pensamos que eran 7 mortos. Pero a raíz de todo isto, a Comisión fixe unha investigación no Rexistro Civil de Ferrol e no Xulgado de Paz de Narón, e resulta que son 10 mortos. Entre os dous en Ferrol e 8 despois que houve en Sedes. O número de detidos é incalculável, e moita xente mesmo preferiu
ir para a casa antes de ir aos hospitais, porque depois viñeron os interrogatorios, instaurou un xuíz especial para o caso. Eu xa, para acabar, leo-vos como salía en o ABC. Bueno, se someteu todo a censura brutal, iso podemos falar, a partir de un determinado momento, pero mirad, o ABC o 14 de marzo, isto, primeiro, a táctica do goberno foi ocultar, despois xa censurar. A propia prensa de Madrid dice que están baixo unha censura rigurosa, non? E di, bueno, se creía que los desordens de ayer, pero do día 12, porque xa continuaran os desordens, non solamente o día dos mortos, o día 12, non se reproducirían hoy. El orden parecía completo y las autoridades habían dado seguridad de ello. Sin embargo, grupos numerosísimos de mujeres promovieron esta mañana en el mercado un terrible tumulto. Eso, o mismo día 13. Todos los puestos fueron destrozados, excepto los de carnes, cuyos dueños habían fijado carteles con el anuncio de que venderían el kilo a 2,20 pesetas. Bueno, o precio do pan subira de 20 céntimos a libra a 40, entre o precio antes da guerra y durante a Primeira Grande Guerra, ¿no? Dice, las mujeres quisieron asaltar luego una ferretería y fueron recibidas a estacazos por los dependientes. Las alborotadoras apedrearon entonces con inusitada furia el edificio y tal vez lo hubieran pasado mal, fíjate, este otro episodio, mal sus defensores de no haber acudido un piquete de infantería. Exército, todo directo, de infantería que logró despejar aquellos sitios. Otros grupos asaltaron los almacenes del ferrocarril en Barallobre y destrozaron todas las mercancías. Hoy se verificó el entierro de la otra víctima de los sucesos de antenoche, del Ferrol. A la manifestación acudieron más de 6.000 obreros. El tráfico en el puerto está paralizado. Del pueblo de Fene comunican que el alcalde fue sacado de su domicilio a viva fuerza y llevado al ayuntamiento, donde lo obligaron a firmar un compromiso para que todos los artículos de primera necesidad quedaran rebajados. Después, el Ferrol. Sabes que él no es el franquismo, ¿eh? Es de la política del Estado español colonial. A ver si nos metemos esto en la cabeza. Que el tema y de idioma igual, no fue el franquismo. El franquismo que fixo fue, en todo caso, agudizar algunas cosas, pero que con democracia bipartita y te ponen el él diante y lo que haga falta, ¿no? A 7 da tarde se reciben noticias acerca de gravísimos. 7 da tarde, ¿eh? Esto aconteceu en Narón, en Sedes, por la mañá. Se reciben noticias acerca de gravísimos sucesos ocurridos en el pueblo de Sedes, de la parroquia de Arón, ¿no? Muy próximo a esta capital. Se celebraba en dicho lugar una feria y como la situación de los ánimos, pidieron y obtuvieron fuerzas de la benemérita. Los compradores de trigo que lo adquirían a precio de tasa se presentaron en el domicilio del alcalde señalado como acaparador y solicitaron de él la venta de algunas partidas. El alcalde pidió mayor precio que el fijado por la Junta Provincial de Subsistencias y entonces los compradores, a los que se unían grupos muy numerosos, apedrearon la casa. La benemérita, mandada por el oficial don Pedro Cortegilde, acudió al lugar del suceso e intentó despejarlo. Agredidos los guardias, non hai un solo vítima de as forzas armadas, de ningún tipo. Dispararon sobre os manifestantes e resultaron algunos muertos e bastantes heridos. Bueno, eu deciros que a altura do 25 do mesmo mes, os obreiros tiñan logrado que no concello destituiran ao xefe da policía local, pero dimitiu o alcalde tamén porque dixo que o responsable e que ordenara a policía local fora él, pero non lograron nunca que destituiran ao xefe da policía gobernativa, que se paseaba chuleándose por todo Ferrol, que pediron a partir de aí? Bueno, conseguiron que os grandes almacenistas, Botas, un deles, un tataraneto ou algo así deste home, é hoxe o que está na banca, ese Francisco Botas era un almacenista de Ferrol, que era o que lle vendía a miña aboa, que tiña unha tenda, os produtos, os ultramarinos, bueno, as tendas pequenas tamén sufrían moito, porque claro, elas tiñan que cobrar moi caro. Menos mal que a xente non identificaba aos tendeiros pequenos, iba aos grandes, non? Bueno, os grandes de Ferrol, que era Botas, era López Suevos, que era un almacenista de fariñas, que ainda coñecín eu ese almacén,
estes pactaron con as mulleres baixar os precios. Non sei se durou moito, a marxen xa das institucións, e os outros estaban acollevados, baixaron as cousas. Pero bueno, creo que, mirade, a cousa é tan clara que incluso as mulleres, os detidos solamente eran mulleres. A altura do 30 de abril había 40 mulleres que soltaron por unha amnistía do goberno español. E sabedes que goberno? Un goberno de unidade nacional que chamaban, onde estaban metidos os cataláns. Foi o último intento da restauración de darte unha esperanza a xente de que as cousas podían mudar. Bueno, e de feito, cando había que buscar enchufes para buscar amnistías, todo mundo iba a falar con quen? Con Cambó. Con Cambó. Digamos que era, pero o propio Cambó, vamos, non durou eso, durou uns meses, hasta finales de ano. Pero bueno, a amnistía chegou, as mulleres foron, saíron do cárcere, e a partir de aí comenzou un traballo de esquecemento, que solamente provocou que en 1933 se erguese un monumento en Sedes, nunca en Ferrol, en Sedes, que hai un centro agrario obreiro, e esa estatua de 1933 era destruída no 36, e en concreto unha partida dirixida por un fillo de Francisco Barcón, o dono da fábrica de textil. E agora, afortunadamente, logramos construir outra na mesmo lugar, a través do traballo desta comisión, que tivo unha actividade moi importante, sobre todo na comarca. O último lugar onde logramos que se poña unha placa é en Ferrol, gobernado por as fuerzas rupturistas, pero foi o último de mala gaña. Ainda van poder mañá cun texto ridículo, e nos demais sitios está posto nos concellos uns textos enormes que falan incluso de asesinatos pola parte da Garda Civil, e non pasou nada. Aquí, eufemístico, todo está acolloados totalmente, debe ser porque temos ali o exército, non sei, pero o caso que son reglón e medio que non se entende nada. Pero bueno, así, non? Pero hai placa en a estación de Valallobre, onde se conta todas as mulleres posto en riba, e nada, se acabo co seguinte. Mirade, nas historias de España, cando ledes o conflito das subsistencias, aparecen como dous casos espectaculares, Barcelona e Málaga. Sabedes cantas mulleres eran en Barcelona? 700, en Málaga 500. En Ferrol, na comarca, bueno, é un número moi superior a 3.000. Moi superior, e ademais de toda a comarca, cortando estradas, impedindo o tráfico do ferrocarril, asaltando os trens, ai de quen se mova, e temos fame, e temos fame. Bueno, sería moi interesante averiguar cando se provocou esa escisión entre ser labrego e ser obreiro no noso país, porque en Ferrol eso sí que depois estivo marcadísimo. Pero hasta este momento a xente tiña unha conciencia traballadora, simbiótica, pero asumía que traballaba na fábrica porque pertencía á familia, e incluso él mesmo traballaba tamén a veces na terra, ou axudaba. Meu bisavó, materno, contaba a miña nai que a nai, a muller, que vivía en Esteiro, era traballador da constructora, mandaba con unha sela de xurro na cabeza a botar ao xurro as terras que había fora de murallas, en a zona de Caranza, por ali. Cando se produciu esta escisión ideolóxica, psicolóxica, mental, de todo tipo, de un obrero non é un campesino en Galiza, pois tuvo que ser nesta fase, neste proceso, e creo que iso é inseparável do proceso de colonización do país. Creo que aí hai xa moitos factores, e eu estou de acordo que un dos problemas máis graves de Galiza é os intermediarios, pero os intermediarios están servindo sempre alguén. E último dato interesante, para que saibades, claro, é que Galiza ahora non a podemos xulgar tal como é hoxe o que era entón. Entón Galiza, para daros un dado, Madrid, o que hoxe a Comunidade de Madrid, tiña en 1900-1910 700.000 habitantes. Sabedes cantos tiña Galiza? Prácticamente os que temos, 2 millóns e pico. En 1900.
Claro, é que Galiza era un peso demográfico, económico, social, fiscal, de todo tipo, espectacular. Claro, entón, se non sabemos eso, pensamos que e non é, que isto tiña moita importancia política e moito peso. Outra cosa que non o tuvera desde a perspectiva, vos dades conta, do interés tal, pero si sabían que había que ter un diseño para Galiza, e efectivamente os caciques, os intermediarios, cumpriron un papel fundamental para o acoplamento disto dentro do Estado español. Bueno, e o siguen cumprindo hoxe, de outra maneira, non máis que ver a Voz de Galiza, non? A Voz de Galiza é o goberno civil, non? E compite co delegado do goberno, non? É que ese é, digamos, un intermediario interno, pero cada vez este tipo van quedando menos, cada vez é máis directo o espolio das grandes empresas ou tal, con a xunta que é para eso, unha cobertura de buenas institucións do marco constitucional español, non? E efectivamente das provincias, todo isto é increíble, non? A estas alturas que esteamos con unhas estruturas, carai, que nada máis que se explican para facer dano, non teñen outros, vamos, se explican para que haxe os señores como caballero, ostras, nada máis, e que indica que non ten outra explicación, de La Coruña, Lugo, Orense e Pontevedra, que nada, bueno, nada máis, perdón. Ben, grazas José Manuel, grazas Francisco. Se vos parece, agora abrimos unha quenda de debate e algunha intervención que queira romper o xeo. Non hai para isto. Fútbol tampouco, así que... A ver, eu, improvisando así, sobre a censura e os medios de comunicación. Que papel xogaron os medios locais nestas revoltas? E ata que punto resistiron ou non a censura? Por exemplo, no caso de Ferrol, por exemplo. Bueno, vamos a ver, rapidamente. Vamos a ver, inicialmente, como o tema era tan cantoso, vamos a ver, cando hai unha maioría da poboación que ten dificultades para vivir, e iso é notorio, que iso non é unha demagoxia, é notorio que se está creando unha tensión cada vez máis forte, pois a prensa galega, en particular, todos, a Voz de Galiza en primeiro lugar, inicialmente dixeron, ai que, es comprensible, a gente está pasando moi mal. Cando empezaron as protestas, cando comezaron, pero no momento que houve mortes, e que as forzas do público teñen que actuar contundentemente, entón comezan a rebobinar. Pero nese mesmo momento que empeza a establecerse unha censura tamén oficial, e censura que no caso de primeiro se empezou establecendo por métodos técnicos, por exemplo, en aquel momento utilizabas o telégrafo e o teléfono, pois que se facían ruidos, non funcionaban, primeiro pescozou así, ata que despois se recurriu tamén a censura de jure, se estableceu unha censura oficial. Bueno, a prensa galega mayoritariamente mudou da comprensión paternalista toda a decir que es que isto es violencia e nuestros labriegos non son así. Hai dinero por el medio, se dice, hai manos que mueven las cosas, ¿no? O sea, que se empieza a crear, pues, entonces conta unha idea de que hai unha subversión organizada, e empiezan a actuar así, e entón xa reducen os espacios ou comezan a condenar as condenas. Solamente hai dúas excepcións que eu coñoza, porque no 18 ainda non existía o xornal de Galicia, de aquí de Vigo, ni el Pueblo Gallego tampouco. Hai dúas excepcións que son máis ecuánimes, que a Gaceta de Galiza, de Santiago de Compostela, que esa mantén o tipo, de unha maneira, digamos así, algo aséptica, pero mantén o tipo de que é unha injustiza o que se está facendo, pero bueno, tamén porque está fora un pouco do ámbito da convulsión, non ten que dar conta directa de moitas cousas, ou o Correo Gallego, que está directamente contaminado polo propio Francisco Barcón. Entón comenta, ao principio, sabes que fai o Correo Gallego? Pois
El señor Francisco Barcón visitó una de estas feridas de Xuvia, de su fábrica, y le entregó un sobre con dinero. Como la caridad, un simpático detalle. ¿Eh? O a las simpáticas obreras de. O sea, en plan este plan. Y pues, claro, ataque. Entonces, a Gaceta de Galicia y el Orzán da Coruña. El Orzán da Coruña también mantén as formas, ainda que di que hai unha nube vermella que inspira todo. ¿Eh? Pero faino en plan de decir, hai que dialogar, hai que non se pode andar con violencia, pero por ninguna parte. ¿No? Los mortos eran de unha, pero bueno, por lo menos. A madrileña, primeiro, desprezo no sentido de non dar importancia, porque tamén coincide coas versións que dá o goberno civil, que son as que emite o ministro, que non é o ministro, incluso é o secretario de gobernación, ni se molestan. Pode haber mortos, eles quitan importancia. Cando algúns deles descubren porque teñen algún corresponsal ou porque reciben o correo, en particular a Voz de Galicia, como a Voz de Galicia hasta o día 13 mantén así unha cousa, dice, escándalo tal, non? Grande, incluso utilizan os viaxeiros que van de Coruña a Ferrol en tren como se foran un safari, que depois volven e les contan como é aquero que está todo tomado, as mulleres agarrando, outro tal. Bueno, pois utilizan a Voz para sacar a información. Os máis progres, El País, que era un republicano organicista, e algún outro máis, non? Pero claro, chega un momento que dicen non podemos falar nada porque non temos noticias de nada, estamos sometidos a unha censura brutal. Pero mirade como foi que, sabedes onde hai unha pegada desto, pero hasta él confunde. En Torrente Ballester, que era un neno de 7 ou 8 anos, vivía na plaza de Amboaxe. Claro, él, como sabe historia de España, sabe de eso que pensa que foi, que era la gran huelga revolucionaria de 1917 en Ferrol. E entón, un libro que se chama Dafne y sueños, ou algo así, conta che visión del como cativo. Que é espectacular, porque conta todo. O asalto ao de Lisa Ramos, despois como se dispararon tiros, hubo tiros, e entón mi padre me quitou de la ventana, e tal. Pois os cabalos todos andando polas rúas de Ferrol, el como se estuvo a punto de ser esmagado por un cabalo, porque se ve que non iba á escola. Bueno, debe de haber unha convulsión brutal, pero el, claro, historia de España, la gran convulsión de la huelga revolucionaria de 1917. Y él, pero el de maior que escribiu eso, O sea, ni él sabía que ali houve un follón, pero vamos, do copón, que marcou uno de unha maneira espectacular. Pero o Isire, dentro da xeneralidade da historia de España, ¿no? Entón, bueno, cando hai conflito, a maioría todos. Hai un xornal que non sei que posición tiña, pero é curioso, é o que contou a verdade dos mortos do comercio, tanto que nós creíamos que era mentira e ao final vimos que era verdade. El Hidalgo Gallego dice 10 muertos. E resulta que acaban sendo 10 mortos, sí. E nós pensamos que era unha, como era tal caos, e non había maneira de controlar ben, porque ademais non che daban, non había información oficial sobre mortos, non daban ni os nomes, nada. Pero os xornais acababan poñendo algúns, non? Porque era notorio que había xente tal, que se xa... Bueno, outra escena patética que conta un periódico, como o marido dunha das de Xuvia que estaba mal ferida, que tiña fillos, dice, conta unha anécdota, non? Entón, di, foi su marido a buscarla al hospital, a ver si la dejaban salir, que os niños estaban en casa sin poder comer. E conta, non, como unha anécdota simpática, non? Mire, que brutos. E unha última idea. Nos chegamos a conectar con un familiar algúns que quedaban, é curioso. Eso se logrou no caso de Sedes, non? Bueno, pois, ainda tamén un señor de 80 anos, que debía de ser neto ou algo así, dunha das fallecidas, que debía ser a súa avoa, non sei, algo así, bueno, non sei moi ben. Estuvo na comida que houbo, e entón o señor, galego falante nada máis ainda, e a muller igual, a muller ríase, decía, eu non sei falar,
non sei falar español, non sei falar nada, non sei falar, pero ríase ela, o sea, como... E entón o señor se acolleu e díxome: mire, eu traballei no Concello de Ferrol, era un rapaz con 17 anos, vivía en Valdoviño, era o encargado de non sei que de abrir e pechar auga das... cando empezou a haber conducción e todo eso, suministro e tal, que no 56, 57 e tal. E mire, eu non sabía falar máis que castellano, e había un inxeniero de Asturias. E eu dixen, me preguntou como funcionaba toda aquela cousa, se tiña claro como era. E eu dixen, que fago? Porque eu, se fago en castellano, non me vai a entender nada, porque non sei os nomes de ninguna cousa e todo e tal. E dixen, fago como sei en galego, e non me dixo nada. Bueno, pois me dixo, siga así. Pero, sin embargo, a mí non me gustaba ir a Ferrol porque se rían de nós. Literal. Bueno, e efectivamente, despois Eliseo descubriu, un dos que fai aí un dos traballos, descubriu que se votou incluso no Concello, no ano 1920 ou por aí, se permitiría, se había que permitir a entrada nas rúas de centrales de Ferrol a los aldeanos con zuecas, porque daban un espectáculo lamentable con o seu ruído e non sei que tal. Votouse, como os indios. Igual. Sí, pero iso todo interiorizouse. Estaba recordando no noso povo, un dali dunha aldea de Mesego escribiu unha carta a súa casa, porque máis mal que ben sabía ler, escribir tal, escribiu unha carta desde o servicio militar por aí en Andalucía, escribiu e dicía: hai que ver que ben falan aquí. E meus compañeros falan de maravilla, pero non saben escribir. Claro, eran todos aqueles analfabetos de por alá dos cortijos, de por alá e tal, el mal que ben sabía ler para escribir. E oía falar aos outros, parecíalle de maravilla. Claro. Pero non saben escribir. E agora estamos vendo todo isto que dices de como quedan as cousas galegas, como quedan esquecidas. Estaba pensando mesmo o 68 que vivimos estaba agora con o 68 francés e tal e cual, pero antes foi o 68 de Compostela, que tamén está caladiño. Cando se fala, falase dos estudiantes en Madrid, tal, tal, profesor Aranguren, pero todo o que pasou en Compostela, que vivimos ali, ali tomouse a universidade, ali parouse o expreso, ali gobernaba Camilo Alonso Vega, era o... De todo eso tamén non se fala nada. Outro día había como este do PSOE, estaba con os comuneros e tal, igual, os comuneros, bueno, sí, tal, non sei, foi uns meses tal, pero o dos irmandiños aquí foi unha guerra civil, foi unha cousa tremenda, non? O sea, en fin, vexo eu que, como mallando un pouco na idea desto de que de como as cousas, tamén teño oído de que a loita que levaron as mulleres das fábricas de tabacos da Coruña, creo que foi da primeira loita de Europa de mulleres, tamén todo aparece como calado aí, non? O sea que, como en Galicia, pois vai todo así, non? Sí, pero iso porque a non haber un poder propio e unha vontade propia institucionalizada, pois claro, ti eres a última carta da baralla. Se ti mismo non crees en eso e non está institucionalizado e non é un valor social, pois os demais non te van facer ningún tipo de favor, non? Eso é evidente. E claro, a historia de Galiza, home, xa, o máis gravísimo é a Idade Media, non? O que está pasando. A Idade Media, que é unha cousa... O Reino de Galiza é mixing. E está aí, está feito con total impunidade, unha cousa que non ten explicación nada da política e da realidade, de, como diría un historiador español, del cuadrante noroeste da Península Ibérica. E que non ten nada explicación sin Galiza. Pois aí o test, inventaron o rollo de Asturias, quedanse tan tranquilos, e o diseño ese non se rompe en ningún sitio, aínda por parte daqueles que se falan de que efectivamente era Galiza e unha idea de Galiza máis amplia que a de hoxe, pero Galiza, non Asturias nin León, a que foi o primeiro reino originario cristián, no? Pero eso hoxe se poden aceptar moitos que efectivamente os árabes dicían que era o reino de Galiza, os carolinxos tamén, tata, pero eles non modifican a tal. E non din, porque podían decir, bueno, pues vamos a decir galegos, asturianos e leoneses. Non, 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 non.
ou outros, leio os libros dos señores que se poñen, bueno, hai que tener en cuenta que o Reino de Asturias tenía su base social e cultural en Galicia. Ah, pero ese Reino de Asturias. Que superen os mesmos textos deles ahora, ahora se hai moitos que escriben así, porque xa van de rigurosos e eruditos, entón, claro, cando se vai ás fontes, están perdidos. Ah, entón, eles non modifican o diseño tradicional. Bueno, Sánchez de Albornoz, cando nas cousas musulmanas dicían os sí, galegos, el borraba e poñía claro, leones. Claro, non, pois iso que fan todos. É parte do sistema ideolóxico de crear ese Estado Nacional Central. Claro, xito que nos, claro, non podemos. Pero iso é daí, do 1800 para acá, porque no 1703 hai unha referencia, non me lembro o nombre do creo que seixas, edita un mapa de Galiza, ¿no? Un mapa que está publicado y está por ahí, se puede encontrar. Y entonces dedica yo un mapa a Conde de Lemos y tiene una pequeña descripción, una cartela, y dice así, de memoria, que ahora textualmente no me va, pero dice algo así: Galicia, que en tiempos fue mucho más de lo que hoy es, tenía por límites, es decir, siguiendo el mar del norte hasta junto a los montes de Vizcaya, y de allí a las fuentes del río Duero. Y siguiendo todo el río hasta dar en la mar, o sea, hasta un puerto, y de ahí al lugar donde volvimos. O sea, un cartógrafo de 1700 y no tenía imagen ni de lo que era Galiza y tal, y a de hecho por escrito está ahí. O sea que eso fue se desvirtuando por interés real, ¿no? De crear una historia y darle contenido a esa historia. Las leyes hasta Isabel II. Na principio xa segunda, a miña edad, aparecían, como aparece no boletín oficial, naquela era a Gaceta, ¿no? Pois eso, o rei, ou neste caso a reina, non era a reina, o rei, pois, pola gracia de Dios a todos aqueles santos que tuveran, pero decía, reina de las Españas en plural, e citaba todo, ¿no? Citaba Galicia, León, Castilla, citaba todas las Españas, todas as posesións, había un concepto de pluriterritorialidade, non había concepto singular de rei de España promulgo a seguinte lei, senón, no, eu reina de tal, reina de Castilla, de León, de Galicia, de Granada, despois decía, e de las provincias de ultramar, ou non sei como decía, os territorios de ultramar, o sea, todo o mundo mundial, e aparecía no encabezamento das leis, que se publicaban na Gaceta. A partir de 1830 e tal, tal, aparece xa, constitucional ou non constitucional, rei de España, e punto, se acabou todo ese concepto que hasta aí se viña de que é un cambio político, ¿no? De interés político determinado, a levar ao que é. O sea que, ao final, uniformizar e crear ese Estado centralista e punto, non hai máis. Bueno, aquí tamén falaches da Constitución de 1812, pero claro, tamén había a Constitución de Bayona, que nadie fala antes. Claro, que era de que... Oye, falase o rei dos franceses, aquí os vigueses que están os franceses, todos sei que foron azuzados por todos os curas de arredor, lanzaron as hordas católicas contra que os sei que os vigueses propios estaban caladiños, estaban tranquilos, o sea, que non... Claro, sin embargo, sin embargo, se descoñece moito unha cousa moito máis interesante, que no século XIV, que ademais, vamos a ver, esa idea de que Vigo era pouca cousa antes de 1900, eu non estou de acordo. No século XIV, Vigo tiña xa unha certa entidade, porque nas crónicas de Frosar, un dos asaltos que se fai é a cidade de Vigo. E, por certo, vamos a ver, onde quedaban aínda restos de favoráveis á causa legitimista de Fernando de Castro e de Pedro I. E unha das vilas que, digamos, que se tuvo que reconquistar para votar aos franceses, que estaban como un exército mercenario de ocupación, ocupando Galiza desde 1871, desde a batalla de Porto de Bois, un exército transnacional con todos os de Bertrand du Guesclin, o papado, todo, un exército transnacional. Bueno, pois os restos, cando un dos asaltos que se fan e que se conta na crónica de Frosar é Vigo, Vigo e Pontevedra. Por certo, en Pontevedra todos a maioría eran tamén todos favorábeis a causa dos petristas, que era a causa de Galiza e Portugal, claro.
E, o sea, que en abre... Londres hai unha rúa pequeniña que se chama Vigo Street, sí. E non é por, en honor a Vigo, no, é por a cousa de Rande, por, sí, no, que entenden que foi unha victoria dos sí. ingleses. Non? Hombre, o mundo do que chegou con Francia, o diario da Revolución Francesa, que viña, pois... Claro, que pasa que viña, se traía, pois, con un exército, non? Que pasa que aquí por Galicia pensaban que iba a ir de paso para chegar a Portugal. Que pasa que aquí hai un dato, hai un traballeño publicado no Boletín Ouriense, non me agora acordo agora, non teño aquí, pois ben agora fío disto, pero hai un dato e dice que na diócese de Ourense acolleu antes do 1800, de chegar aquí os franceses, cando foi a Revolución en Francia, acolleu a 200 curas, a diócese de Ourense, e a tres obispos. Un deles vivía en Pontevedra, dos obispos, que se exiliaran de Francia e viñan contando aquilo que está aquí, o anticristo e o demonio se implantara en Francia, claro. E toda a idea, toda a Revolución Francesa, que evidentemente, acababa con todo o sistema que estábamos falando ao principio, non? Era unha forma de administrar totalmente diferente a ese sistema señorial que estaba implantado. A Iglesia veíase perdida ante iso. A efeito, pues, bueno, os curas foron os que movilizaron a sociedade da época para, neste caso, pues, a facer a reconquista de Vigo e acabar con que non se implantara toda unha nova administración con unhas novas ideas, que claro, a sociedade da época analfabeta como era e controlada mentalmente nas mentalidades pola Iglesia, evidentemente, creían que viñan uns que acaban con toda a tradición propia de aquí e que iban a traer un mundo que iba a acabar con todo o que estaba establecido neste momento. Entonces, de aí que foran conseguir a mover un montón de persoas para rodear Vigo e botar aos franceses. Bueno, esa é outra parte, a parte de rodear a historia. E bueno, e eran bravos, a sociedade organizada nese momento era brava. Aquí hai que tener en conta que viu un batallón desde Tui, Tui era a capital da época, non? De provincia, antigo reino, e estaba a parte do exército francés máis concentrado, máis potente, estaba en Tui acantonada. Bueno, pues mandaron un destacamento a cabalo con 450 soldados para tratar de levantar o cerco de Vigo, pois teñan rodeados os outros dentro, e claro, cando viñan desde Tui aquí, por aí, por esas terras de Riba de Louro, hacia chegar aí ao Valdo Fragoso e tal, cando chegaron aí ao Fragoso xa, Vigo xa fora reconquistada, entón os cañóns empezaron a disparar contra os que viñan, os franceses que viñan. Xa, bueno, damos volta para Tui porque isto xa, aquí non podemos nada. Chegaron a Tui 18, de 450. O sea que, deron unha... 78 detidos, pero o resto escabechinaron neles, non? O sea que eso está nos datos que se aportan cando da Reconquista, claro. O sea que, claro, o sistema nova administración francesa, implantación nova distribución territorial, implantación dun código penal, un código civil, un código de comercio, que iba a acabar, que iba a abrir outros campos no que era unha nova economía, unha nova forma de relacionarse, no, todo iso chocaba contra un sistema que ainda estaba implantadísimo aquí, que era o sistema señorial e o control da Iglesia sobre ese territorio. Entonces, evidentemente, sin da proiva, tiñan aquí, digamos, a xente exiliados de alá, curas que estaban dicindo o que viviran alá e como acabaran con eles, ainda asustaban máis o que viña por aí. E a Iglesia, todos os domingos, ten unha persona para facer a súa divulgación na misa parroquial. E naquela época, a misa dominical era obligatoria, non se escapaba a nadie, o sea que aí estaba, non? Entonces, o capacidade de movilizar era quizá máis potente que as redes sociais que temos hoxe, vamos. Non sei. Balbino. Bueno, eu como vigués teño que decir algo relacionado precisamente co tema dos franceses. Eu veño dunha familia burguesa, de moitos séculos incluso, e sempre nos contaban que o tema dos franceses nesas familias burguesas e de clase medias, poucas había, eran afrancesados. Había moitísima xente afrancesada. E isto está silenciado, completamente silenciado. Nada máis, aí rematei. Ao fío disso, hai un debate nas Cortes de Cádiz, non na Comisión da Constitución, sino na proposta da abolición dos señoríos. Na Constitución de Cádiz están reunidas as Cortes e ábrense distintas iniciativas e propostas e tal. Entón hai un tudense que se apellida Bahamonde e un de Ferrol tamén, que non me vean o novo apellido, o nome, que propoñe a abolición completa dos señoríos, do réximen señorial. E debátese, non? Debátese. E claro,
no momento que, iso entra a debate, que se mira que hai posibilidade que vaya para adiante, aí salta a parte da reacción, da nobleza máis reaccionaria, dicindo que se iban a causar moitos perxuicios a persoas que estaban percibindo rentas señoriais. Porque o que se suponía era acabar cos señoríos e tamén por que acabar nese momento. Para gratificar a esa poboación o común que eran os que realmente estaban levando a batalla contra os franceses para liberar o territorio dos franceses. Porque a población, o exército aquí en Galicia non existía, por exemplo, non? Entonces en Galicia, iso sale unha proposta de abolición de señoríos. E a nobleza máis progresista xa e a burguesía representada en Cádiz nese momento, os diputados burgueses, empezan a pactar, non? E chegan a un acordo e dai viu todo un mundo que despois se foi desenvolvendo no que se diferencia o dereito señorial de percepción privativa, digamos, do señorío solariego, o que cobrabas por ser tío señor dese territorio no que arrendabas as terras, seguir percibindo esas rentas, e aí enlazas todo o mundo de rentas que se seguiren percibindo sobre a terra, sobre demais, e en cambio o señorío xurisdicional pasar ao Estado, recuperar o Estado, a corona, neste caso a corona e a administración do Estado, a administración pública, o señorío xurisdicional, o que era a administración de xustiza e a administración do poder local da época, a administración local que non era nada, pero que estaba aí. E consiguen, pactan iso, co cual lle garantizan que a pervivencia de rentas sobre as terras que se siguen cobrando, polos que tiñan dereito a cobralas, e se aparece xa a primeira implantación de concellos que donde estaban os territorios non estaban ocupados e tal, se van creando concellos constitucionais da época de Cádiz. De tal. Despois, bueno, despois viu a reacción, botou todo iso abaixo, hubo para diante e para atrás, e despois viu a implantación xa do sistema que falamos agora, non? Pero aí, asociado a iso, a ese mundo está iso. Entonces esas ideas ilustradas, digamos, ilustración máis avanzada e esas ideas de nova administración francesa que viñan do pois é o mundo dos afrancesados que tamén callaban, que estaba aí. Bueno, non sei, o que decía César, eu solamente quero dicir unha cousa máis que me parece relevante, non? Vamos a ver, como estamos nun país en que o mito xacobeo está acadando semellante grau xa de, non sei como chamalo, porque Galicia en vez de Galicia parece xa todo Camiños, non sei de Camiños a donde, a un santuario católico del orbe cristiano occidental, non? Este é o sustrato de fondo. Bueno, o alarmante da nosa situación ven dado por unha cousa claramente simbólica. Aí está a Catedral de Santiago de Compostela, non? Bueno, pois esa catedral, segundo o estudoso máis riguroso, máis importante, máis recoñecido incluso en Harvard, esa catedral, o Pórtico da Gloria, e a súa construción é inseparável da grandeza do Reino de Galiza, en particular na etapa de Fernando II e Afonso VIII. Todo iso explica o maravillosamente ben un señor que ten ou tiña todos os recoñecimentos e os pedigrís académicos, o señor Serafín Moralejo Álvarez. Curiosamente, todo o traballo que fixo o señor, que máis é progresivo, se ve como el mismo vai modificando a mentalidade, un home alleo á política, que foi o único catedrático español que chegou a Harvard, que morreu desafortunadamente novo, con enfermedades destas así degenerativas. Bueno, pois ese señor, unha vez morto, acabouse o rollo. Afán a modificación, ahora, vamos, están facendo restauración ou rehabilitación do Pórtico da Gloria, pintando cos cores todos, e resulta, ou incluso cando vou a exposición de Maestre Mateo, non utilizan os que era montado, nin o primeiro análise de Serafín, el que formaba parte de todo ese equipo e que todos se facían a pelota, pois nin a primeira, é dicir, é un señor xa tirado ao lixo. Por que? Porque non santifica o diseño oficial de que isto é Asturias, el que partiu desa concepción, pero el di, é que inexplicável. Bueno, depois está ali
o Panteón Real con eses dous reis, non hai Dios que vaya a esa catedral que se entere da vinculación de que estes señores están enterrados ali, porque son os que fixeron isto que a vostedes lle parece, aos que son cultitos, a grandeza artística del románico gótico e do non sei que. Esa catedral, igual que todas as estatuas que hai, ele explica o Pórtico da Gloria, explica o Panteón Real, e todo o que destruíron do Pórtico en función da exaltación do Reino de Galicia. Pois non vale de nada, da igual que chegar a ser catedrático de Harvard. E catedrático da Universidade de Santiago de Compostela, por certo, moi admirado por todos os alumnos os que lle dera clase. Pois toda a súa investigación científica queda tirada ao lixo porque non hai, como non o recollamos os radicais, estamos por... Sí, pero isto se proba o que é este país, non? E o que son as institucións esas. A exposición de maestre Mateo daba noxo. El Reino de Asturias. Bueno, que hai que ter un valor, que se dá ganas de dicir, pero isto que é? Si isto xa non o di, os señores que ustedes tanto tal, xa non o din, eso sí. Os que entenderon isto e traballaron máis, non... Pode repetir o nome do historiador? Serafín Moralejo Álvarez. Era unha familia tradicional deste de Santiago, era fillo de do que fora Moralejo Lasso, catedrático da Universidade de Santiago de Latín e de Grego, e os irmãos tamén eran catedráticos, e emparentado coa familia de Bouzabrei, unha Bouzabrei. Foi espectacular, os traballos do señor, porque a máis se ve que foi a pura, bueno, unha certa sensibilidade galega tiña, non era un payó, non era un relegado así, pero bueno, na investigación ademais se van pasando os anos e cada vez máis centrado hasta que claro. Eso que era un matiz comentar un poquinho o esforzo que hubo na sociedade da época para conseguir artellar todo ese movimento social de base coas sociedades agrarias, sindicatos agrarios, entidades culturais, toda esa, porque iba máis alá só do que eran as sociedades agrarias. Aí estaban o mundo do canto, cos coros da época que había por todo o país, e quen sobre do se mira, porque sobre está Caixume dos Pinos, están nos actos oficiais de inauguración do monumento, de tal, todo ese mundo que creaba unha rede de base tan potente que falamos agora e mirámoslo en Cataluña, non? Podemos aí e vemos que hai toda unha rede social aí de base que está aí e que aquí non somos capaces de reconstruíla, non? E tivémola. E o 36 borrou, pasou, non sei, aí falábamos en Europa que prohibía o glisofato ese, que porque era un herbicida que deixaba, facía moito dano, que non agromaba nada. Aquí utilizaron algo peor que o glisofato, porque aquí non agroma nada. Eu estou de acordo nisso, pero iso, vamos a ver, eu penso que ese é un traballo que había que facer, claro, no sentido seguinte. Por que razón un movimento agrario tan importante e obreiro tan importante en vilas, en cidades, non sei que, non desembocou nun movimento político nacionalista? Pero iso non é, non foi, vamos a ver, o franquismo que fixo foi, vamos a ver, paralizar calquer proceso de, vamos a ver, de avance social. Pero ese problema estaba situado xa na época da República e antes. Aí teñamos un problema de que había, vamos a ver, así como os anarquistas ou o Partido Socialista e o discurso que viña de España nese sentido cuallaba entre esa xente, o discurso nacionalista era máis difícil de introducir. Está claro que a única vía era introducirlo a través deso e se estaba comenzando a facer, pero ollo, eses movimentos estaban todos controlados en última instancia por partidos e movimentos con base en Madrid. Xa, pero entón ese
é o problema que xa existía antes, no, do franquismo. Pero que aquí ten... Nos non collimos unha Galiza inventada polo franquismo. Collimos unha Galicia empeorada polo franquismo, sí, pero inventada en arrasos esenciais antes. Evidentemente. Por qué? Porque a rémora, señoría, e esas mentalidades son moi difíciles de modificar. A sociedade galega, mayoritariamente, non a que tal, ven atada ainda a rémoras que veñen... Pero hai máis factores. O de Sobredo e todo isto, quen estaba detrás, en última instancia? O sea, Basilio Álvarez non era Cándido, era un señor moi interesante, moi inteligente, moi galego, pero as relacións políticas de Basilio Álvarez eran as que eran. E por moito que se molestara, quen se molestara, iban a medir con quen se poñían. Bueno, entón, vamos a ver, temos un problema de colonización das clases intermediarias. Antes do franquismo e durante o franquismo. Ora, é verdade que o franquismo que fixo foi que o que o nacionalismo tiña avanzado o destruiu nun momento, vamos a ver, nun momento orixinal de principio. E isto ten un coste, pero tendo xa un coste xeneracional brutal. Que nos vimos ti e eu facendo de pater de familias dunha cousa que non que era histérica, pero eu quería terminar con este matiz, porque agora aquí estamos nun proceso, aquí estamos todos xente que nos conocemos de moitos anos e estamos nun proceso e hai personas do Consello de Administración de Sermos e tal, de lanzar un diario, non? Lanzar un diario e tal. E eu estou de acordo que hai que analizar esta situación, comenta Paco, porque que é o que nos leva a que non seamos capaces de que algo potente agrome e cales son esos pechos que sempre nos están pondo en riba. E eu digo, porque ese mundo agrario, con todo isto estamos falando de 1915, e se publican as bases para a creación dun diario órgano do agrarismo galego. Se intenta sacar no ano 1915 isto. E a mí o que me chama a atención de todo isto son as persoas e o abano territorial que tiña ese proceso, porque hai un comité organizador que teñen a xustificación, publican as bases e tal, están en varios medios, están no TEA, están na Zarpa, están en varios, ¿no? Pero é que aquí no comité este, aparte de persoas individuales, volvo a referir as que teñen que lle poñen unha localidade e despois as outras tamén, pero está, por exemplo, bueno, Núñez de Couto, que foi dos agrarios da época, xa este era catedrático e profesor do Instituto de Ourense e ademais pon delegado en esta provincia do Congreso Iberoamericano. Despois estaba Juan Amoedo de Redondela, Eliodoro Rivas, director da Opinión tamén de Redondela, con Ramón Mayo, concellal agrario do Vila García. Despois había representantes da Federación Agraria de Cambados e Caldas de Reis, Heraldo Guardés por Tui, pola zona de Tui, O Despertar por Salceda. Despois estaba concellal agrario este da Cañiza. Había de Pontareas, xente de Quiroga, Culebras, veterinario por Padrón, xente propietarios de Valdeorras, xente de Entrimo, de Bande, da Rúa, estaba Adolfo Gregorio Espino, abogado de Vigo, Basilio Álvarez, abad de Beiro, e despois había personas individuales e tal. Bueno, pues aquí se estaban tratando de ter un diario que recollera no abano do país e xente que estaba implantado por todo, non? No ano 1915, bastante, iso non agromou, non? Despois quedou nos periódicos comarcais, porque non teño referencia que fora adiante este diario que se pretendía. Creabas unha sociedade cunha suscripción e demais. Entón, iso tamén o que nos debía traer ahora ao momento actual, como ser capaces de analizar isto que comenta Paco e ver que era sempre iso que... Bueno, pues ese sistema que está aí sempre disgregando aquela potencia que nos está que agroma cada dos por tres, pero que despois non fructifica, non? Que non é capaz de asentar en proxectos que realmente sean capaces despois de transmitir á sociedade pues toda esa realidade que está oculta que acabamos de comentar aquí, non? Deixo aí como unha reflexión. Pero bueno, aí está o diario galego, eu ainda comentei hoxe, teño que mandar a suscripción que non no fixe, non? Pero hai que facelo, non? Pois, a eso... Sí. Pero quería comentarlo, non? Vamos a ver, o problema, eu, vamos, estou de acordo en todo eso, pero, por exemplo, o tema do idioma,
todos eses estou de acordo, pero esta era unha sociedade que desgraciadamente, digo desgraciadamente, ahora non temos, onde había unha base agraria notable. E ahora temos unha sociedade máis desestructurada e máis atomizada. Claro, entón non é igual lidar con unha Galiza onde hai milleiros e milleiros de labregos, para ben e para mal, que lidar con unha Galiza onde o noso campo xe o que é, a estrutura da poboación e a etaria e toda a que é, e despois o tema da lingua. Ese señores sabes que o tema da lingua é tabú. Sí. E nós temos un proxecto en galego, que é moito dicir. Claro, outra cosa que pois, ten tamén a cosa negativa, que o noso galego é deplorável, e o destes señores non era, ainda que foran. Todo ten... Ahora, a mí o que me preocupa é que quen podía facer explicar por que un país que dá un movimento agrario que é o máis espectacular de toda a Península Ibérica e con máis capacidade de movilización resulta que nunca se rentabilizou políticamente en favor do país e que ningún historiador da Universidade de Santiago, mira que hai estudos do agrarismo, porque outra cosa, ninguén se explica eso. E na última vez que houve ese congreso en Santiago, último, eu escutei ali unha cousa que me quedei abrallado, porque resulta que, máis, dos que me dixeron que era ben intencionado, explicación de por que razón as hermandades, por que o agrarismo non tivo unha connivencia e unha coincidencia con as hermandades da fala. Así, é literalmente, home, un partido con dous concelleiros non lles podía facer ningún tipo de favor. Dixame, pero vamos a ver, a explicación será algo máis profunda, non? Que eso, porque intentar ou intentaron, non se pode dicir que os señores de Seminarios da Fala non intentaran introducirse aí, de feito lograron introducirse en alguna fórmula, pero quen controlaba eso en última instancia eran todos sempre persoas que estaban vinculadas á dinámica política madrileña, é dicir, eran ao servizo do diseño do Estado español. Pois, señores, molestémonos un pouquiño en ver cales eran as vinculacións, como funcionaban, que é o que nos pode aclarar, para aclarar a poboación, como calquer vinculación tamén con cousas que teñan centros de decisión fora, é un problema. Ou se non é así, que se demostre que non é así. Pero a historia tenemos que utilizala tamén un pouquiño para ver cales son os mecanismos relacionais que provocan determinado tipo de situacións. Porque a mí, o que me chama a atención é iso, con xente tan inteligente, porque a mí non me cabe dúbida que o señor Basilio Álvarez sabía latín, Xa me gustaría a mí saber tanto como él. E, amais, sabía que Galicia era unha nación. Non había que explicarlo. Es decir, que nesa época histórica, amais, había cantidad de xente así que era lista. Lista no bon sentido da palabra, que sabía o que era o seu país. E, sin embargo, renegaron del en función de non se sabe que atavismos, ou non se sabe que oportunismos, e o fixeron, non solamente ele, moi notorio. Entón, dices, bueno, pois señores, aquí temos un problema. Alguén me pode explicar mellor que a vastedade que eu estou empregando, evidentemente, pero entón que se saquen a relucir, ah, non, pero iso non se toca, non? Iso non hai que tocar. Non, pero mire, a mí me interesa saber con quen comía este señor en Madrid. Tú acabas descubrindo que estaba detrás Canalejas. Claro. Entón, dices, bueno, pues Canalejas sería mellor político, seguro, que outros da restauración. E a mellores daba un poquinho de pena a Galiza, efectivamente, e se podía facerse un favor, xo facía. Pero esa foi a realidade que impediu moitas cousas neste país. Moitas. E claro, a un país que os dirigentes intermedios teñen un determinado tipo de actitudes, sin que saiban que o país existe, pois... Eso, ao final, o resultado se o que dá. E claro, o nacionalismo galego, pois efectivamente, fixo cousas extraordinarias. Pero non se lle podía pedir, ademais, a maioría deles, sectores da pequena burguesía, pois non se lle podía pedir máis do que deron de sí, porque deron moito. Deron moito de sí, eu eso estou de acordo. Ahora, non conseguiron tronzar, efectivamente, ese tipo de dinámica. Que se non tuvera habido franquismo, está claro que non sostería, ou a evolución do nacionalismo non sería igual que foi, eu iso tamén o teño claro. Ahora, dos mecanismos continuar sendo os mesmos, dubido que fora un movimento social mayoritario en Galicia.
pero ahora tamén teríamos xa máis espacio histórico para ter feito máis cousas, teríamos, non sei. Termino con unha frase, con a reproducción dunha frase, porque realmente o que está comentando Paco, a base social, había un trasfondo nacionalista aí de fondo que estaba aí e que despois iso non seguía a subir. Entón, remonto-me a 1917. En 1917 morre de tuberculose o farmacéutico de Salcedo. Era farmacéutico, para a tuberculose acababa igual, como fora farmacéutico ou non. E este home fora o fundador do movimento agrario en Salceda, no ano 13, no despertar. Entón, a necrolóxica que lle adican, porque fora represaliado tamén, sendo farmacéutico, pois, como era, tiña o periódico, financiaba o periódico, por un artículo de opinión, embargaran ya a farmacia e condenaron ao desterro que iba a ir a cumplir a Montevideo. Os agrarios tamén pasaban as canutas no ámbito local, non? Pero morre antes de ir para o desterro. Entón, unha necrolóxica que lle dedican, dice, o caciquismo non solamente sérvese da forza, como en Nebra e outros tantos recunchos para matar as rebeldías en flor, para afogar a liberdade do povo. Non se mata solamente aloxando a bala ou cravando o puñal no corazón. Afógase privando de cantos lícitos medios hai para a vida honrada, privando de exercer unha profesión, un oficio, unha arte. Afógase cravando, un a un, en almas brancas namoradas da altura, os puñais da traizón. Afógase coa maledicencia, coa calumnia. E así van caendo aquí alá os valentes paladins da patria redenzón. Así van caendo, poboando de brancas sepulturas, sobre as que nacerá o lirio azul os campos da patria. Isto foi publicado 20 de abril de 1917. O sea que o nacionalismo estaba aí, no que dixen en español, é todo o Ben, pois grazas a todas e a todos por vir. Vémonos na próxima.